Boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas pola asistencia, pola presenza neste acto de recepción, neste acto extraordinario de recepción dunha nova académica de honra. Ábrese a sesión plenaria extraordinaria e pública da Real Academia Galega con motivo da recepción como académica de honra de dona María Rosa Loxo. Saudamos tamén a todas as persoas que nos están seguindo a través das novas tecnoloxías, a través do streaming. Isto se está retransmitindo, este acto estáse retransmitindo a través da web da Academia. Temos moitas referencias, sobre todo de amigas e amigos de Buenos Aires, de Argentina e de outras, de Navarra, onde está a profesora agora dando un curso, de outras cidades e outras localidades que queren asistir ao acto e que é unha maneira de asistir isto que nos permite que os actos presenciais teñan unha repercusión mundial moi superior grazas a esas novas tecnoloxías que empezamos ca pandemia e multiplicamos a capacidade de difusión tamén do discurso desta casa, desta corporación. Por tanto, ten a palabra a señora secretaria, dona Margarita Ledo Andión, quen dará lectura á certificación do acordo no que se determinou a celebración da sesión de ingreso de dona María Rosa Loxo. Margarita Ledo Andión, secretaria da Real Academia Galega. Margarita Ledo Andión, secretaria da Real Academia Galega, certifica que en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o 21 de decembro de 2019 adoptouse, entre outros, o seguinte acordo: nomear a dona María Rosa Loxo Calatrava académica de honra desta Real Corporación. E en xunta da Comisión Executiva reunida do 6 de xullo de 2022 acordouse sinalar a data do 28 de setembro de 2022 ás 19:30 horas para a celebración do acto de recepción na Real Academia Galega da académica de honra electa dona María Rosa Loxo Calatrava, a quen lle contestará en nome da corporación o académico de número don Víctor Fernández Freixanes. O acto terá lugar no Salón de Actos da Real Academia Galega e para que así conste expido o presente certificado na cidade da Coruña o día 28 de setembro de 2022. Moitas grazas, señora secretaria. O acto estaba previsto para moito antes, pero a pandemia, esta situación extraordinaria que nos condicionou a vida a todos, obrigou a retrasar a celebración. E hoxe é unha festa especial para todos nós, precisamente porque podemos estar xuntos, podemos vernos a cara, ademais de saudar a todas esas persoas que nos siguen a través do streaming. Por iso volvo a dar as grazas pola asistencia. E agora, como é tradicional neste tipo de cerimonias, rógolles ás académicas dona María Alexandre e a dona María Boullón, membros de máis recente nomeamento presentes na sala, que se levanten e acompañen a dona María Rosa Loxo ata a tribuna. Adiante. Pois de seguido ten a palabra dona María Rosa Loxo, que dará lectura ao seu discurso de ingreso que leva por título Unha galega filla en Buenos Aires. Dona María Rosa.
Hola. Excelentísimo señor presidente da Real Academia Galega, excelentísimas señoras, excelentísimos señores académicos, autoridades presentes, querida familia, amigas e amigos. Nada somos nin facemos únicamente pola nosa conta. A vida humana é unha cadea de necesarias débedas. Alguna vez dixo Borges que estaba orgulloso máis dos libros que tiña lido ca dos que tiña escrito. De modo semellante, estoy orgullosa de ter contraído débedas con pais, mestres, amigos, parentes e colegas. Do home con quen partillo os meus días dende hai máis de 4 décadas. De fillos e de discípulos. Deberlles algo a elas e eles implica terlles importado abondo para que modesen. A vida mesma, o amor, o coidado e todas as aprendizaxes que me permitiron. Hoxe síntome abraiada polo recoñecemento. Nada menos que os membros desta ilustre casa quixeron sumarse á listaxe das miñas débedas. Nunca deixaré de agradecerlles, un por un, una por una. Quero citar nomeadamente a quen presentou a miña candidatura. Fina Casal de Rei, Ramón Villares Paz e o presidente en exercicio, Víctor Fernández Freixanes, que ademais aceptou dar resposta ás palabras que seguirán. Espero non defraudar a confianza que vostedes depositaron en min ao elixirme como académica de honra. Unha función especialmente fermosa porque se desempeña ao entrelazar mundos e reunir horizontes, como as metáforas de Vanguarda. Implica ser extraterritorial ou pluriterritorial, estar de xeitos distintos en varios puntos ao mesmo tempo. Dende que teño acordanzas, a escritura sempre posibilitou ese vaivén, esa simultaneidade. Ante todo, a través das cartas que unían os finisterres a ambos os dous lados do océano. Medrei escoitando persoas que falaban das cartas que ían chegar e das cartas que tiñan que escribir. A miúdo tiven a sensación de que boa parte da miña vida estaba na outra beira, actuada e completada por familiares que eu aínda non coñecía, que eran letras nun papel, imaxes nunha foto. Cos anos, mesmo empecé a sentir que ese mundo do ausente ocupaba demasiado espazo ata non deixarme percibir o mundo real e presente onde habitaba e intervir nel. Tiven celos de eses seres distantes que coa súa sombra ubicua tapaban o inmediato, ata que mos apropiei, xunto con esa terra onde os ventos furiosos da historia me sementaran, e cuxa memoria e identidade máis secretas procurei e atopei tamén na xeografía e nos libros, para ser quen de narralas. Cando por fin crucei o mar, na procura da totalidade perdida, o novelo de cartas foise desenvolvendo como un fío de Ariadna. Foi o compás nun mapa de direccións e de nomes referentes dese tempo no que meus pais eran novos. Xa non atoparía a bofé outros mozos entre os destinatarios das súas mensaxes. Os amigos e familiares que ficaban vivos e avellentados procuraban a semade na miña faciana, no meu corpo, no meu andar, no meu ollar, os xestos, os ecos, o parecido con aqueles que cedo tiveran querido e despedido pola derradeira vez se non saberen. Comprendín que a miña patria estaba nas palabras, que nelas se reunirían os meus mundos e que as palabras non serían únicamente miñas, senón de todos. Non somos mónadas, senón elos. A voz que cremos propia é sempre insuficiente. A literatura require unha posición primaria de agarda e escoita. Somos apenas unha canle, unha gorxa por la que escorre o coro da voz colectiva.
Carente de paciencia manual ou refractaria ante os labores obrigados ás mulleres, nunca logrei aprender ben as tarefas que as miñas dúas avoas, unha castelá, galega a outra, practicaron con avelencia. Quixen honrar o seu legado doutro xeito. Con palabras, tezo, coso e bordo sobre un bastidor de papel. Libro após libro, unha longa carta que lle lleva al futuro noticias do pasado. Con vostedes, eu quixese hoxe partillala en nome de todas e todos os que marcharon, pero moran na casa da memoria. Nacín en Chan, argentino, de pais que se encontraron nel. Non ancoraran, polo menos iso pensaban, para ficar ali. Por iso, cando escribín por primeira vez un texto testemunho de homenaxe ao exilio republicano español, definínme de súpeto como exiliada filla. El exilio en primer lugar, como articulación sustantiva de la vida, como ubicación fundadora de la existencia. Para meus pais, o porto tivera sido só unha hospedaxe, unha estación provisoria. Empurrados a América polas conviccións políticas, pola anhela de progreso e o desexo de fuxida dun medio abafante, estaban dispostos a agardar aló ata que España lles fose hospitalaria. Por iso se resistiron aos costumes locais, negáronse mesmo aos hábitos culinarios e lingüísticos do Novo Mundo. Sucede que con distintos matices existía un proxecto fundamental, para eles e para nós: volver. Pero como se regresa a onde xamais una estivo? Esa era a pregunta que non xa neles, senón nós, exiliados fillos, teríamos que responder. Tampouco se volve a calquera lugar. Vólvese a un, con sinais particulares, marcado por pegadas impresas na memoria, como as engurras que os carros cargados de batume fenden na pel do monte. Os lugares de mamá, María Teresa, e de miña avoa, Julia, que viaxou con ela, eran rúas de cidade, o Museo do Prado, o Parque do Retiro, as Cibeles, pisos de aluguer, unha librería en bancarrota, de cuxo naufragio teríanse salvado algunhas xoias, belas edicións do Quijote e as novelas exemplares, 2 tomos de Oscar Wilde en papel biblia, poemas de Tagore. Eu amaría eses libros, e moitos máis, toda a miña vida. Porén, fixeime noutro lugar, o de papá. Por iso me defino tamén, especialmente, como galega filla. Aí medraba a materia viva de todos os libros, a raíz de todas as historias. Aí había un bosque. Autosuficiente, cósmico, perfecto na súa floración e a súa ferocidade. Un lugar donde nada é inútil, onde non existe a desventura, porque cada vida contribúe á súa función. Ese bosque pertencía a un neno. Ou un neno pertencía ao bosque. Nun bosque, nun río, nunha casa de pedra, tiña el habitado, xogado, cantado, corrido, sin deixar por iso de colaborar, como daquela era costume, nas tarefas rurais da familia. A vida non era doada, si dificultosa. Dentro desa dureza, el fora feliz, sen decatarse diso en absoluto. Así, natural, inconsciente, gratuita, como o ar que respiramos, como a luz do ceo, é a felicidade. Só recoñecível cando xa a perdemos. É imposível non desexar volver a unha terra onde medraba a felicidade como unha árbore salvaxe. Que espazo tivera podido competir con la belleza secreta de ese mundo arcaico y por lo tanto inmortal y seguramente mágico, porque en él había quedado presa el alma de mi padre? Os seus relatos da aldea, da casa, do río, do bosque originario, eu entenderíao moitos anos despois, eran o meu tallil, o meu canto da linaxe. Ese canto que, segundo a nación mapuche, vincula cada ser e cada familia
coa súa identidade ancestral dentro do cosmos, coa cadea de xeracións pasadas e vindeiras, e revela a asociación entre os humanos e os elementos naturais cos que se emparentan. Por el souben tamén que o meu pai tiña unha inconfesable alma vegetal, húmeda y densa como la niebla que cubre en las mañanas de invierno las laderas de Barbanza, que se aferraba a los seres de la montaña, se desgarraba cuando se desprendía, y no era nada cuando la aventaba la luz, con sus claras distancias. Papá, o da alma vegetal, plantou un castiñeiro no xardín da casa. Nunca se espallou como aquel dos seus relatos, ese tan grande, de tronco tan grosso, que con él foi posível labrar a moblaxe para toda unha familia. A árbore do noso xardín era máis fraca, aínda nova, con froitos mínimos dentro da cortiza á vista, pero cumpriu a súa misión, lembrarme o mandato de volver ao lugar onde eu nunca estivera. Cando o fixen, el foi quen de enfermar, secar e morrer en paz. O corredor, os Finisterres e a constelación galega. Papá nunca retornou. Como o castiñeiro do seu xardín, morreu na chaira onde non tiña pensado quedar. Pero as árbores, pais e fillos e fillas, camiñan cando navegan, e fun eu a que me convertín en barca. Ou podería eu dicir tamén que atopei o corredor, ese pasillo prodigioso entre los montes de Barbanza y la vasta llanura que concluye sin una ondulación en el río inmóvil. O que meu pai cruzaba na súa longa enfermidade derradeira cando se volvía neno e deixaba a súa cama nas noites invernais do sur para caminar sobre a xeada como se bañase nas ondas do río Coroño unha madrugada de verán. Malia pisar eu por primeira vez a comenzos do ano 1993, o corredor, pisar eu Galicia por primeira vez, o corredor estivera sempre ali. Tiña múltiples entradas, pasadizos e fiestras. Algunas abríanse moi preto. Como o rostro dunha nai galega co seu meniño no colo, que segue a ollarme na parede da sala dende unha pintura de Laxeiro que o gran artista de Lalín nos deixou como agasallo. Pintou nunha casa, sobre unha cartolina, un de tantos domingos nos que el e a súa muller Lala, Eulalia de Prada Canelas, ben querida amiga de miña nai, partillaron connosco o viño e a paella. Hoxe, a posterido e volto tantas veces, na realidade que chamamos real e nos soños, que non o son menos, a poster viaxado cos pés e coa escritura, xa non sei se hai corredor. O corredor se transformou nunha rede transoceánica de seres e de sentidos que brotan dende o subsolo dos mundos como floracións de coral. Ou arriba no ceo forman un campus stellae, unha vía láctea, unha Galicia que acende as súas luces, Galaequia fulget, a unha beira e máis a outra da mar océana. Santiago Apóstolo é unha reliquia nunha catedral visitada durante séculos por millóns de persoas, dende todos os puntos do territorio europeo. Tamén é un extraño migrante aínda vivo nas Indias occidentais, unha presenza impregnada polos mitos do altiplano que chega ao noroeste argentino como o Tata Santiago, o Pai Santiago, San Santiago Illapa, o Señor do Raio, taumaturgo, protector e xusticeiro, venerado ata hoxe nas festas populares dunha cultura mestiza. José de San Martín, o noso apóstolo laico e masón, ten o seu mausoleo na Catedral de Buenos Aires, pero a súa imaxe sorprende ao peregrino que alcanza os cantís do fin da terra e atopa o seu busto cara ao mar da Costa da Morte, e debaixo del a lenda, héroe de España e América. No centro urbano de Fisterra vese un monumento a outra clase de heróis,
os migrantes anónimos que non levaron armas e fixéronse libertadores de si mesmos, conquistadores incruentos nos almacéns de ramos generales, cada anseu cortés ou un pizarro de la vara de medir, como os chamou con afecto admirativo Arturo Jauretche. En Ushuaia, a capital da Tierra del Fuego, un cruceiro replica a homenaxe a ese galego Fisterrán e a tantos como a él que chegaron ao outro fin do mundo coa maleta na man. As latitudes austrais e Galicia vincúlanse dende o apelido de Blasco Gallegos, que foi piloto de Hernando de Magallanes e deixou a súa pegada patronímica nun río e unha cidade da Patagonia. Os escritores actuais volven sobre os fundadores remotos e os migrantes máis próximos. Víctor Freixanes recrea a memoria do outro piloto, Basilio Vilariño, na súa novela, tan histórica como fabulosa, A cidade dos Césares. As aventureiras crónicas e ficcións de Xavier Alcalá, de Viaxes no País de Elal, a Lenda Desventura, a The Making of, fálannos de galegos mariños, anarquistas e mesmo do turbios colaboradores do Terceiro Reich. Hai un galego na lúa, xa se sabe. A Buenos Aires chegaron millóns. Alí concéntrase, quizáis, o catálogo completo da constelación galaica, que tivo e ten nesta cidade unha das oficinas de pensamento máis activas. As estrelas do antigo Reino del Oeste brillaron sobre o Río de la Plata, cando no ceo do outro hemisferio ameazaban apagarse. A capital argentina, di Jesús Alonso Montero, foi la Atenas de Galicia, o centro extraterritorial dunha patria soñada na que Alfonso Rodríguez Castelao foi quen de xerar e imprimir sempre en Galiza, e onde Eduardo Blanco Amor escribiu e publicou en 1959 a insubmisa e transgresora A Esmorga, novela fito da narrativa galega do século XX que foi traducida e difundida por 2 veces na Argentina durante os últimos anos. Tamén, na súa faceta periodística, Blanco Amor deu a coñecer numerosos artigos no matutino La Nación sobre temas españois e nomeadamente galegos. Despois dos estudos maxistrais de Jesús Alonso Montero, Ramón Villares, Xosé Manuel Núñez Seixas sobre Buenos Aires, centro da Galicia extraterritorial, só queda limitarnos a un resumo que permita facer unha mínima xustiza a, din Alonso Montero, o máis valioso e fermoso da nosa diáspora. Buenos Aires foi, en definitiva, o eido propicio no que o multifacético Luís Seoane desenvolveu un labor prodixioso e converteu a cidade nunha capital editorial mundial en lingua castelá e tamén en lingua galega. Un riquísimo... Gracias. Facía falta. Perdón. Un riquísimo panorama cultural e literario de autores clásicos e contemporáneos de Galicia, en galego e en castelán, ofreceuse, grazas a él, impulsor, asesor ou editor, en diversas casas, algunas con longo futuro, como MC, Nova e Botella al Mar, esta de poesía que funda con Arturo Cuadrado, e outras moi especializadas, pero efémeras, como a emblemática Citania. Con duplo obxectivo, Seoane lanza por primeira vez ou reedita, di Alonso Montero, certos textos galegos fundamentalmente, coa esperanza de que cheguen a Galicia do silencio e do medo. Publica determinados libros casteláns pensando na intelectualidade argentina, unha intelectualidade que non sempre vinculaba a Galicia nomes tan valiosos. A súa revista Galicia Emigrante é outra chega memorable para o progresismo galeguista. Galicia Emigrante tivo en Radio Libertad unha emisión semanal aludida no filme A cicatriz branca, de Margarita Ledo Andión, que presenta unha ollada sobre as mucamas, criadas galegas, ben distinta dos seus estereotipos populares na Argentina. Seoane, Cuadrado e Varela están a fronte de 3 revistas literarias clave da época, De Mar a Mar, Correo Literario e Cabalgata,
onde asinan nomes eminentes de Galicia, España e Iberoamérica. Retornado a Argentina en 1940, Castelao propúxose unir aos exiliados, reavivar e organizar o galeguismo como movimento cultural, máis alá dun partido político. Creou a Irmandade Galega e constituiu o Consello de Galicia en 1944, aínda que este non puido imponerse de maneira consensuada como goberno galego no exilio. Dirixiu na capital porteña as revistas A Nosa Terra e Galeuzca, que reflectía o pacto das comunidades peninsulares galega, vasca e catalá. Multiplicouse en discursos, en mítins, nos festexos dos centros galegos que se disputaban a súa presenza. Entre as súas intervencións máis trascendentes contouse o multitudinario encontro de todas as forzas republicanas no exilio, celebrado no Estadio Centenario de Montevideo. O autor de A derradeira elección do mestre, pintado en Buenos Aires, pronunciou o seu máis relevante discurso, coñecido como Alba de Gloria, nas xornadas galegas celebradas no Teatro Argentino o 25 de xulio de 1948. A versión final terminou publicándose en posteriores edicións de Sempre en Galiza e tamén como folleto abreviado polo Centro Gallego. Historia e mito conflúen nesta peza oratoria de acentuado lirismo que imagina unha santa compaña de heroes e heroínas culturais galegos desfilando ao longo dos séculos. Pero estes individuos non están sós nin existen por si mesmos. Emerxen dun substrato popular, anónimo, fondamente enraizado na terra nai. Os seus funerais congregaron miles de persoas. 15 carruaxes encabezaban o cortexo que acompañou os seus restos mortais ata o Panteón do Centro Gallego no cementerio da Chacarita. Publicáronse tamén na capital argentina e galega libros tan fundamentais como En Memorias dun neno labrego, o clásico de Xosé Neira Vilas, cuxa cuberta na editorial Follas Novas é obra de Seoane, ou a monumental Historia de Galicia, dirixida por Ramón Otero Pedrallo e financiada polo empresario e mecenas galego Manuel Puente, da que chegaron a imprimirse 3 tomos. Outros empresarios, como Isaac Díaz Pardo, destacáronse tamén en calidade de artistas. O encontro de Díaz Pardo con Seoane, como sabemos, desembocou na creación do Laboratorio de Formas, que transformou a Sargadelos na marca cerámica galega máis universal. As redes afectivas e intelectuais da migración nunca se cortaron. O Café Tortoni foi o epicentro dun cenáculo xa lendario, ao que asistían Seoane, Lorenzo Varela, Arturo Cuadrado, Rafael Dieste, así como mulleres galegas, creadoras, intelectuais, activistas, Maruja Mallo, Amparo Albajar, Cira Alonso, María Miramontes. En 2007, este espazo converteuse en sede do grupo Lectores Galegos en Bos Aires, coordinado por 2 representantes dunha xeración nova, as profesoras Andrea Cobas Carral e Débora Campos Vázquez, membro correspondente desta Real Academia. Non só se propuxeron despregar dende os seus comezos a historia da literatura en lingua galega, senón ler as e os escritoras e escritores actuais, con que neste colectivo mantivo constantes diálogos. Hoxe o grupo reúnese na Biblioteca Galega de Bos Aires, constituída dentro doutra sede non menos histórica, a Federación de Asociaciones Gallegas de la República Argentina, da Rúa Chacabuco, que dentro de 2005 alberga tamén o Museo de la Emigración Gallega en la Argentina, o MEGA. Como xornalista, editora da revista de Cultura Eñe do Diario Clarín, Campos Vázquez dedícase, ademais, á desvelación actual do que chamei criptoidentidade galega en Argentina, a restauración de Galicia como referente patrimonial para nós, os argentinos. Os seus artigos analizan, entre outros temas, a pegada de Maruja Mallo, Luis Seoane ou Castelao na cultura e a paisaxe de Buenos Aires. Trae na memoria da inmigración e dos seus valores o legado e o presente dos editores galegos. Lembran o carácter fundante para o pensamento feminista contemporáneo
da Condesa de Pardo Bazán, destacan a significación universal do Camiño de Santiago. Un ambicioso proyecto impulsado por Víctor Fernández Freixanes e nado en Galicia con objetivo internacional, ser el gran escaparate de la cultura gallega en el mundo, encarnouse en Mar Maior, selo do Grupo Galaxia que aterrou na Argentina coa Feria Internacional del Libro de Buenos Aires 2016. Así arribaron a esta cidade novas edicións en castelán de clásicos galegos, de Emilia Pardo Bazán a Cunqueiro ou Blanco Amor, e de escritores e estudosos contemporáneos de distintas xeracións, Villares Paz, Alonso Montero, Alcalá, Queipo, López Silva, Ribeiro Coelho, incluindo os fillos da diáspora. Como outrora fixeron outras colectividades coa autoestima máis alta, dende 1998 a galega ten o seu propio colexio bilingüe, o Santiago Apóstol, institución aberta a todas as familias interesadas na lingua e a cultura galegas, dirixida polo profesor Carlos Xavier Rodríguez Bandeiro, tamén membro correspondente desta academia. Instalado no 11, un dos barrios máis populosos da capital, está á volta do Centro Galicia, fundado en 1979. Representativo o centro das 4 provincias e tamén da nosa, a quinta. O vestíbulo de entrada exhibe un fito singular da constelación, un mural de Seoane, entre outros do autor, que enxalzan lugares emblemáticos da cidade, como o Teatro San Martín. Mentres, Xeito Novo fai resoar os mellores teatros de Buenos Aires en todas as frecuencias da música celta. E non para aquí. A Cátedra Galicia América foi creada en 2016 na Universidade Nacional de San Martín. Proponse como espazo de reflexión, investigación e difusión da cultura, a historia e a identidade galegas na península, na metrópole peninsular e na diáspora. Baixo a dirección académica do historiador Rui Farías Iglesias. O escritor e membro de número da Real Academia Galega, Manuel Rivas, e o director xeral, a devandita periodista e profesora Débora Campos Vázquez, a súa directora executiva. A cátedra conta coa asesoría dun Consello Académico Internacional. Ademais dos seus proxectos específicos de investigación sobre a inmigración e o patrimonio galego na Argentina, esta cátedra moi activa na tarefa de difusión. A comunidade galega e argentina en xeral organiza continuamente conferencias de especialistas, presentacións de libros, proxeccións de cinema e ciclos abertos a todo público, como dedicado a mulleres galegas, ou de cinema documental. Maila carecer de apoios económicos desde Galicia, pois non forma parte da rede de centros de estudos galegos diseminados en universidades de América e Europa e sostidos pola Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Así mesmo, cabe mencionar a Cátedra Libre de Literatura e Cultura Galegas da Universidade Nacional de La Plata, a cargo da filóloga Mariela Sánchez, investigadora do CONICET, que tamén realiza ciclos temáticos, literarios, lingüísticos, musicais e audiovisuais, abertos a todo público. O último deles, do ano 2021, estivo dedicado a mulleres sobranceiras de Galicia. Este traballo tenaz, sistemático e sostido segue a realizarse sen apoio económico do goberno, como é o caso da Cátedra Galicia América. Non poucos argentinos galego-descendentes pensaron e escribiron sobre Galicia, e en modo galaico, maila o faceren en castelán, dende Francisco Luis Bernardes a Rodolfo Alonso, tamén traductor, dende José González Carballo a Julieta Gómez Paz. A estes poetas e ensaístas fóronse agregando cada vez máis narradores, e sobre todo narradoras, dispostas a despregar as subxectividades familiares que construíron un relato colectivo. As biografías, memorias e novelas, escritas por descendentes directos dos galegos que nelas se evocan, nais, pais, avós, tíos, coñecidos, amados ou odiados, e ás veces traídos polo rumor incesante das historias domésticas, devolven a vida os seus fantasmas
da outra beira do océano. Se neste caso as circunstancias poden ser tópicas, non o son os personaxes, singulares, únicos, irrepetíveis, que sen desmentir un etnos común, resultan, ante todo, individuos complexos. Hai moitos libros, onde mencionar, no sé, Detrás del mostrador, de Delia Fontán, Cuando el tiempo era otro, de Gladys Onega, El buen dolor, de Guillermo Sacomano, Pasador de piedra, de Clementina García Ibáñez, Cuadernos de la sombra, de Ernesto Shaw, Domingo en el cielo, de Ana Sebastián, Petra, de Stella Maris Bertrinelli. Nos últimos anos apareceron varios textos desta caste, en maior ou menor grado de autoficción. Un comunista en calzoncillos, de Claudia Piñeiro. Últimas miradas antes de partir, de Milagros Díaz Martínez. Estuvimos cantando, de María García Campelo. Una novela de Mirta Pérez Rey, reeditada como Encaje de dos orillas. Los contos de Corazón gallego, de Celia Otero. E, por fin, a novela Aurelia quiere oír, de María Rosa Iglesias. Todos poden engadirse tamén a esta listaxe as miñas propias novelas de autoficción, Árbol de familia e Todos éramos hijos. Non é ocioso notar que en todos estes derradeiros casos as autoras son mulleres, somos mulleres, galegas elas mesmas ou descendentes de galegos, con instrucción terciaria ou universitaria e formación cultural, amén das dotes especificamente artísticas. É un valiosísimo florecemento dun circuito memorial que non deixa de medrar, grazas a que hoxe os migrantes, e nomeadamente as mulleres da migración, están en posesión de recursos simbólicos e ven aproveitadas oportunidades que os seus devanceiros e devanceiras non tiveron. Parte da historia galega é arxentina, é a inversa. A historia arxentina non sería a mesma sen Galicia. Como ben sabía e deixou escrito Antonio Pérez Prado no seu libro pioneiro, Los gallegos y Buenos Aires. E como sinala Ramón Villares na súa derradeira Historia de Galicia, publicada en castelán por Mar Mayor, que conclúe co ensayo Buenos Aires gallega. No se trata de historias paralelas o alternativas, es la expresión de una historia verdaderamente conectada en la que cada uno de los polos retroalimenta al otro. Os galegos son tan fundadores do país do Plata como os seus poboadores orixinarios, pero os argentinos aínda non caeron del todo na conta de que levan esas básicas identidades cruzadas e inscritas no ADN biolóxico e cultural. Indígenas e galegos sufriron en diversos graos o bullying dos prexuizos e os etnocentrismos hegemónicos e a miúdo ocultáronos baixo o paraugas do español ou do crioulo. Non todos o viron dese xeito. En 1870, Lucio Victorio Mansilla, daquela un coronel subcomandante da fronteira sur, e tamén e sobre todo aventureiro, periodista e escritor, pensou que os indios podían ser argentinos, e que os argentinos tamén eran indios, e así o deixou sentado en unha excursión a los indios ranqueles. Un libro extraordinario, que fixo carreira literaria, pero non influiu na axenda política. Polo corredor transoceánico non só cruzamos as persoas, senón os personaxes dos libros. Dende Merlín e familia, de Cunqueiro, chega o vello mago do rei Artur, a miña novela La pasión de los nómades. Xunto cunha sobriña da miña invención, Rosaura dos Carballos. Emigrados do Pazo de Miranda e do Bosque de Esmelle, a comezos da última década do século XX, atópanse Merlín e Rosaura en Buenos Aires co fantasma penitente de Mansilla e acompáñano na peregrinación polo seu antigo camiño ata os indios ranqueis, na Pampa Profunda. Entón descobren que esa pampa parécese ao mar, que os ollos esvaran ata o abismo luminoso do ceo. Ven rexurdir outros fantasmas, os da cultura ancestral nativa, borrada por la vontade política do esquecemento. Un mundo donde as machis ou chamanas teñen negocios sobrenaturais
coma as meigas. As mulleres vístense de lã negra e adórnanse con adobíos de prata. Hai árbores sagradas e nas lagoas escóndense sereas seductoras ou monstruos infelices. Os mitos reflíctense mutuamente e entrecruzan no espello desas lagoas que evaporou a historia, pero volven nos relatos. Emigración, mito, historia e épica, de Rosalía a Maruja. A combinación afortunada e fluida de paisaxe, historia, mito, lenda, música, imprime a Galicia a súa marca inconfundível. O seu himno é un poema romántico que convoca o rumor dos pinos e a linguaxe da natureza e remite a Breogán, o heroe mítico. A gran voz lírica de Rosalía, que volve a fundar a literatura galega, fálanos tanto do despoxo e a opresión da sociedade como do seu inalienável patrimonio simbólico. Dende os poetas e historiadores do Rexurdimento, a autoconstrucción de Galicia está atravesada polo concepto antropolóxico de mito-historia, que funciona como unha poderosa industria de visión poética. Quero deslindar claramente esa matriz creadora e visionaria, tanto nos estereotipos instrumentalizados da sentimentalidade, que analiza Elena Migueles Carballeira, como do galaiquismo folclórico que Beatriz Busto Miramontes estuda no cinema franquista. A mito-historia ben o evidenciaron estas dúas estudosas, e moi en particular a primeira, no seu libro incisivo Galicia, a Sentimental Nation, Gender, Culture and Politics, pode degradarse en clixés que consolidan unha relación de supeditación. No seu proceso de redefinición decimonónico, resume Migueles, a cultura galega apela primeiro positivamente á orixe celta, tanto nos valores de independencia, orgullo, heroísmo e autodeterminación, como na sensibilidade lírica, precoz na península, que a coloca nun grau de refinamiento superior á rusticidade e rudeza castelás e mesmo a propón como modelo para a poesía provenzal. Tamén a conecta, por outra banda, coa rica tradición lendaria e literaria do celtismo nas dúas Bretañas e en Irlanda. Pero esa sensibilidade, di Migueles, que no século XVIII era signo dunha condición civilizada e que reivindicaron intelectuais como Murguía e Carré Aldao, voltearase como un boomerang cando se vexa vinculada co feminino desvalorizado por frágil e inferior, xustificando a subordinación política dunha Galicia sentimental. A sentimentalidade saudosa, concibida por Ramón Piñeiro como trazo da diferencia histórica galega inextricablemente unida á lírica e entretecida coa terra e a paisaxe, así como a imaxe de Rosalía de Castro, representante exemplar deste sentimento universal que alcanza en Galicia unha especial e distintiva gravitación, poden converterse en trampas, di Migueles, ao servizo da opresión colonial. Pero, porén, a posibilidade de manipulación política nin deslegitima nin invalida o sentimento mesmo. Os fillos e fillas de emigrantes podemos testemunhalo. Os que marcharon viviron a súa xenuína saudade e ensaudade e legárona a súa descendencia. Iso non lles impediu que en moitos casos estivesen tamén comprometidos cunha loita por la descolonización galega en todos os planos. Cando marcharon, levaron con eles a súa paisaxe constitutiva, rural ou urbana, interior ou costeira. Seguiron a escoitar ecos de campanarios, na procura da reverberación da auga nas vidreiras da marina, pescando troitas de plata nun río de montaña. Pero a paisaxe cambia coa perspectiva. Na Galicia exterior, o bonsai atlántico, di Manuel Rivas, bótase a andar e tamén se transforma. A terra nai, ensánchase noutras direccións e noutras dimensións. Un testemunho é dunha migrante célebre, xa nomeada, Maruja Mallo, que chegou a Buenos Aires
coa súa última pintura debaixo do brazo. Moi lonxe de calquera irracionalidade femenina, pensaba e debuxaba con compás na man. O descubrimento da ordenación natural transformarase no eixo da súa pescuda artística. Dentro desa ordenación, o mar e as súas criaturas ocupan un lugar privilexiado, o do canto da linaxe. Dende moi cedo, a imaginación acuática inspirara a pintura de quen viviu gran parte da súa nenez apoiada no balcón das rías. A artista de Viveiro levou unha maleta á costa de Galicia e comunicouna con todos os mares da terra. Converteuna en incumbencia do universo. Doutra banda, durante a súa longa estancia en América, Mallo enriquece a súa simboloxía coa historia e a cultura dos povos orixinarios americanos e dos afrodescendentes. Incorpora a fauna e a flora do novo ámbito na súa propia cosmovisión. Así o destacan Barreiro Fernández e López Morán nun magnífico estudo sobre as series e obras descoñecidas da súa etapa transatlántica. No seu caderno manuscrito de apuntamentos América Aborigen se amosa a exploración reflexiva e consciente de Mallo nas culturas e as sociedades nativas, a importancia que lle concede a figura do chamán identificada co artista, e o valor ritual e artístico das máscaras, tan presentes na súa obra. Maruja recoñécese celta en sintonía coas míticas magas e guerreiras. Plasmou o seu imaginario en clave feminina, pero lonxe de identificar as mulleres co sentimental pasivo, reproductivo, subordinado, creou unha mitoloxía ginocéntrica, di a investigadora Sanetta. As súas heroínas, en plena posesión de corpos potentes, deportistas, traballadoras, danzantes, sereas, deusas, son o centro dun mundo rexido polo número áureo. A feminidade simbólica multiplícase en valvas, en buguinas, en ondas. Ela foi unha performer. Vémola retratada a carón das súas mulleres pictóricas ou a reproducilas coa súa maquillaxe. Asoma en fotografías performáticas a encarnaren os personaxes das súas obras, a fundiren, de xeito vanguardista, a arte coa vida. A historia de Galicia exterior completa a historia da Galicia peninsular. Fora, o sentimento do perdido compénsase na admiración polo reencontrado. No reverso da migración e do exilio hai unha épica que crea e reafirma o propio dende unha perspectiva diferente. Non simplemente o replica, o recrea. A saudade, sentimento de privación, da terra, dos seres queridos, ou nun marco metafísico religioso da plenitude do ser ou do sagrado, nostalgia que pendura entre a ausencia e a presenza, a angustia e a esperanza, di Torres Queiruga, acha na diáspora unha reviravolta, a construcción creadora que culmina nos galegos fillos. Como tal, non pode ser unha simple copia ou reiteración do que deixou atrás. É unha representación mutante, transfiguradora, renovadora do ausente. Unha ampliación que engade distintas paisaxes e elementos encrucillados cos antigos, prendendo máis luces na constelación galega. E, bueno, termino xa con unha planta ventureira, a miña autodefinición. Empecé este discurso citando unha frase dun texto autobiográfico. El exilio, en primer lugar, como articulación sustantiva de la vida, como ubicación fundadora de la existencia. Nacín nese país chamado exilio, onde os meus pais construíron unha burbulla peninsular, con clima de invernadoiro, para que non se botasen a perder as súas cepas da outra beira do mundo. Tal vez non estiveron tan descamiñados. ¿Acaso a fatalidade da historia foi unha bendición disfrazada? Segundo as instruccións
científicas para a reproducción vegetativa, convén que as plantas matriz vivan durante un tempo nun invernadoiro, baixo condicións controladas para asegurar un desenvolvemento vigoroso e libre de enfermidades. Os fillos son desinfectados de contaminantes externos, como os fungos e bacterias do medio natural. O resultado adoita ser bo. As fillas medran fortes, resistentes, sen virus, propáganse despois, de seguida, a conservaren os caracteres xenéticos desexados, e así sálvanse especies en perigo de extinción. Obviamente, non se vive para sempre dentro dunha burbulla protectora. Alguna vez bate o pedrazo do mundo externo sobre os teitos de vidro. O ambiente depurado do interior tórnase insalubre. Cando a protección esborou, deime de conta de que o invernadoiro estaba chantado en riba dunha greta, que eu caera nun intersticio, nun entrelugar, que eu era, en certo modo, unha planta ventureira, como esas que abrochan azarosas en calquera sitio. E son, por iso, parte esencial do ecosistema, como as que medran nas fendas dos valos e que tan ben describiu Marilar Aleixandre. Durante moito tempo pregunteime por que eu crecera nun lugar onde non debería haber habido nada, filla de seres que non estaban no seu sitio. A miña resposta agora é que fun quen de existir porque eles se descolocaron e unha semente ficou no oco dun espazo anómalo e atopou, a seu xeito, guiada polo canto da linaxe, a ordenación cósmica baixo a cruz do sur. Vin por primeira vez a Galicia en memoria dun castiñeiro que xa non existía. A realidade que agora vivo excede calquera soño, calquera expectativa. Esta antiga casa que tanto me honra ao recibirme e a hospedarme, entre os seus, é un bosque de libros, unha selva das mellores plumas, un repositorio de especies matrices, un ámbito protector e promotor de novos abrochos. Grazas a vostedes, síntome unha pequena parte dese bosque animado onde falan e falarán mentres saibamos escoitalas as voces dos mortos. Agradezo fondamente emocionada o espazo que nel se me brinda para ofrendar os froitos que prosperaron noutra terra e noutro clima, intervidos e modificados polo sol de América. Grazas. Grazas outra vez. Damos un momento. Ten a palabra o académico numerario don Víctor Fernández Freixanes para que conteste o discurso de dona María Rosa Loxo en nome da corporación. Moi boas tardes, queridas amigas, queridos amigos, autoridades que nos acompañades, académicos e académicas.
Recibimos hoxe como académica de honra a dona María Rosa Loxo, doutora en Letras pola Universidade de Buenos Aires, escritora, investigadora nas ciencias sociais e na historia da cultura, docente, unha das voces máis prestixiosas e recoñecidas da literatura argentina, premiada dentro e fora do seu país, agasallada en universidades e institucións culturais e literarias en varios continentes, traducida a diversos idiomas e, sobre todo, galega filla, como ela mesmo se define. Agradezo moito aos meus compañeiros e compañeiras de corporación e agradezo igualmente á nova académica que pensasen en min para dar resposta ao seu magnífico discurso de ingreso, Voz e memoria da Galicia de Alenmar, que tanta significación ten para todos nós. O ingreso de María Rosa Loxo ven enriquecer recentes achegas de académicos como Carlos Alberto Zubillaga, académico de honra dende abril de 2012, voz e memoria neste caso dos galegos e galegas de Uruguai, aos que dedicou importantes traballos, e máis Nélida Piñón, a nosa embaixadora no Brasil, que nos honra hoxe ca súa presenza, que lle agradecemos moito, que se incorporou a esta casa en setembro de 2014. María Rosa Loxo tráenos a presenza viva da Galicia argentina, eses dous mundos que se enfían dende ambas as dúas beiras do Atlántico, a Galicia de Aquén e a Galicia de Alenmar. Recollo unha primeira afirmación que abre o seu discurso. Nada somos nin facemos únicamente pola nosa conta. A vida humana é unha cadea de necesarias débedas. E máis outra que ten moito que ver coa razón de ser da nova académica. Medrei escoitando persoas que falaban das cartas que ían chegar e das cartas que tiñan que escribir. A miúdo tiven a sensación de que boa parte da miña vida estaba na outra beira, actuada e completada por familiares que eu aínda non coñecía, que eran letras nun papel, imaxes nunha foto. A infancia de moitos de nós, María Rosa, foi tamén así, deste outro lado do mundo, coas noticias que chegaban dende Buenos Aires, Montevideo, Salvador de Bahía, Río de Xaneiro, Cidade de México, Caracas, Nova York. A nosa xeración xa non viviu tan intensamente as que viñan de Cuba, mais os parentes, amigos, veciños que moraban na outra beira do océano, nas rúas de Barracas, Montserrat, Avellaneda, San Telmo, Constitución, Piñeiro, Pompeia, Caballito, Ribadavia, Palermo, forman parte da nosa crónica emocional, da nosa memoria colectiva. Na aldea onde eu vivo, no Cabo de Brión, provincia da Coruña, que ten 7 casas, todas agás a nosa de agora, todas foron a Buenos Aires. Bisavós, avós, pais, tíos, fillos, sobriños, algúns ficaron alá, pero o fío da relación continúa vivo e eu diría que operativo con parentes de ida e volta. Esta mesma casa, a Real Academia Galega, naceu en 1906 por iniciativa da Galicia emigrante na Habana e durante moito tempo recibiu a axuda xenerosa dos galegos e galegas de Montevideo e da Argentina. Imposible entender a Argentina sen os galegos, escribiu Antonio Pérez Prado, efectivamente, figura sobranceira da xeración dos anos 60, que dedicou moito tempo e moitas páxinas a reivindicar a memoria dos galegos para que se recoñecese o seu papel na construción da República do Plata, dende a estirpe do seu primeiro presidente Bernardino Rivadavia a Raúl Alfonsín, ou figuras e realidades que todos temos na lembranza, incluídos os debuxos de Quino e o mural de Luis Xoane no Teatro San Martín, no que se recrea o nacemento do teatro argentino. Moito gustaría desta xornada o noso compañeiro de corporación, Xosé Neira Vilas, que desgraciadamente xa non está connosco, mas que viviu intensamente esta memoria dos galegos nas terras porteñas e entregou moitas horas á loita pola dignidade dos nosos avós no imaginario da sociedade argentina, ao que María Rosa Loxo dedica atención especial.
Imposible entender a Argentina sen os galegos, efectivamente. E mesmo poderíamos dicir ao revés, polo menos a miña xeración. Difícil entendernos a nós mesmos sen pensarnos a vós, nos irmáns, nas cartas que chegaban de América e que a miña avoa mandaba que as súas fillas lesen en voz alta na noite de Nadal. A parroquia de Acolá, en palabras de Xosé Antonio Durán. Cartas que ían chegar e cartas que tiñan que escribir e que lían unha vez e outra ata ficar impresas na memoria, tamén na memoria dos netos. As miñas tías sabían máis da Rúa Corrientes, da Praza de Maio ou da Avenida Rivadavia que de Vigo ou da Coruña, xa non digamos de Madrid. Segundo os profesores Fernando Devoto, Ramón Villares, citado xa, Rui Farías, Pilar Cajiao, Marcelino Fernández Santiago ou Xosé Manuel Núñez Seixas, por citar algunhas persoas que especialmente estudaron este capítulo da nosa historia, entre finais do século XIX e a década dos anos 60 do pasado século emigraron a Argentina non menos de 1.100.000 galegos e galegas, dos cales máis de 600.000 asentaron alí, e fixeron alí a súa vida, e crearon alí as súas familias. Máis de 350 microsociedades galegas bulían na cidade de Buenos Aires no primeiro terzo do pasado século, sen contar os grandes centros provinciais. Espazos de encontro, socialización, subsistencia, axuda mutua, territorios da Galicia ideal que evocaba Castelao. Tal é o caso da persoa a quen hoxe recibimos. Segundo o noso dicionario de apelidos galegos, o apelido Loso, con seguridade, procede dun topónimo Loso de orixe incerta, probablemente prerromana, que aparece en textos latinos da Idade Media como Loso ou Loixo, tal vez un hidronímico. A primeira documentación da que temos noticia en nomes de persoa é do século XIV, Fernán López de Loso, contra o ano 1382. Fernán de Loso, de Argalo, en Noia, en 1551. Pedro de Loso, fillo de Xácome de Loso, en 1561. Ana María de Loso, contra o 1752. Agostina de Loso, en 1760. Este último aparece en Boiro. O foco principal do apelido puideron ser os lugares de Loso de arriba e Loso de abaixo neste concello. De feito, é na península do Barbanza onde se concentra o apelido e destas terras é a familia paterna da nosa autora. O pai Antonio naceu na aldea de Comoso, no concello de Boiro, e a avoa, Rosa, era do Porto do Son, ali ao lado. María Rosa Loso nace en Buenos Aires en 1954, filla de pai galego e nai castelá de Madrid, como ela mesma di. Pais que deixaban atrás unha España e unha Galicia certamente esmorecidas na procura dos novos horizontes que a Argentina da época aínda prometía. Pensemos que na década dos anos 30, Buenos Aires disputaba a Nova York o liderado do Novo Mundo. Na valoración que facemos da figura e da obra da nova académica, eu salientaría tres aspectos fundamentais, sen preferencia xerárquica entre eles, elementos complementarios dunha mesma personalidade. A súa dimensión literaria, como creadora de ficcións, nalgúns textos autoficcións, na procura das raíces, como ela mesma evoca no seu discurso, a dimensión científica, como investigadora e crítica literaria, moi vencellada ao CONICET, o Consello Nacional de Investigacións Científicas e Ciencias, na Argentina, en Buenos Aires, e o seu compromiso activo coa Galicia nova de Alenmar, principalmente cas novas xeracións da Galicia argentina. Compre advertir, neste caso, como xa se fixo referencia tamén, que a Real Academia Galega conta con dúas personalidades moi activas neste ámbito, tamén representativas destas novas xeracións, Débora Campos, xornalista, e Carlos Brandeiro, docente, director do Instituto Argentino Galego Santiago Apóstolo, ambos os dous académicos correspondentes. Non vou fazer reconto dos méritos e recoñecementos da nosa autora nas súas especializacións como crítica literaria
investigadora social, editora, directora de proxectos, narradora, ensaísta ou poeta, actividades todas pola que recibiu premios dentro e fora do seu país e que calquera pode consultar en biografías accesibles. Premio de Poesía na Feira do Libro de Buenos Aires, Premio do Fondo Nacional das Artes en varias edicións, Medalla de Prata da Legislatura da Provincia de Buenos Aires, Medalla da Hispanidade no ano 2009, Medalla do Bicentenario outorgada pola Cidade de Buenos Aires, Gran Premio de Honor da Sociedade Argentina de Escritores, Medalla Europea Poesía e Arte Homero en Bruxelas, etc. etc. Se acaso, mellor citaría recoñecementos relacionados directamente ca memoria e a cultura de Galicia, a devandita Medalla de Hispanidade, a distinción Rosalía de Castro en 2010 pola Asociación Herbas de Prata, mención no premio Los Destacados de Alicia Ibi no 2018 na categoría juvenil pola obra Solo queda saltar, ou o premio en Bangkok, Tailandia, a mellor traducción literaria por Finisterre, a fin da terra. Unha parte moi importante da produción de María Rosa inspírase nas raíces familiares. Na súa novela Árbol de Familia, do 2010, traducida ao italiano e ao búlgaro, e máis en Todos éramos hijos, en 2014, evoca a memoria dos seus antecesores, xénero da autoficción no que a biografía persoal ou familiar viaxan a par da reconstrucción imaginada. Aquí nace non só a idea da galega filla, mais tamén a exiliada filla que aparece en numerosos textos ensaísticos e de ficción para explicar a identidade complexa dos que viven aquén e alenmar. Dobre pertenza e ao mesmo tempo dobre orfandade. Exilio e emigración confúndense de xeito que os protagonistas non sempre acertan a saber de onde son, de que lado afincar a memoria e as vivencias, a razón e os sentimentos, esgazadura tan característica de centos de miles de paisanos nosos. A crítica ten salientado como característica significativa dunha parte moi importante da ficción literaria de María Rosa Loso a marca de identidade que a autora establece coa súa estirpe galaica. O canto da liñaxe, ao que fai referencia en distintos textos, relacionando a Galicia dos antepasados, a tradición oral que chega a ela na infancia a través das historias que escoitaba da boca do pai, coa tradición tamén oral das poboacións orixinarias da Argentina, constitutivas da identidade primeira daquela nación, mapuches e ranqueis sobre todo. E estou pensando, por exemplo, na novela La pasión de los nómades, do ano 1994. Sobre estes dous mundos, elabóranse algunhas páxinas especialmente felices da autora, mesmo unha ficción na que recupera, efectivamente, o reinterpreta o universo cunqueiriano de Merlín, quen, acompañado de Rosaura dos Carballos, filla de Morgana e dun trasno galego, viaxa dende a Serra de Meira ás planicies argentinas tras a pegada dos indios ranqueis e da figura do escritor e viaxeiro Lucio Victorio Mansilla. En Finisterre, do ano 2005, traducida ao galego por Ramón Nicolás, co título A fin da terra, o relato relaciona personaxes dos dous mundos, Galicia e Argentina, afirmándose nas lendas e nas tradicións que en moitos casos proceden da infancia cando o seu pai narraba historias fabulosas do que, de algún outro momento, a autora define como o bosque patrimonial. O universo fantástico da Galicia remota, recreada na distancia e mesmo enfrontada ao universo dos libros, a herdanza da familia da nai, madrileña de orixe, neste caso instalada na cultura urbana do canon da literatura española, fronte á fascinación do universo máxico das terras da Arousa. Nun capítulo do libro Árbol de Familia, a narradora evoca o universo da memoria paterna nestes termos. Ningún elemento del legado materno, la Gran Vía madrileña, con sus cafés, el Paseo de la Castellana, la Cibeles, ni siquiera el Museo del Prado pudo competir, al menos para mí, con la belleza secreta de ese mundo arcaico y por lo tanto inmortal y seguramente mágico, porque en él había quedado presa el alma de mi padre. Sobre ese universo da memoria infantil e adolescente construe María Rosa unha parte moi importante da súa literatura na que a muller ten un papel moi significativo.
En Las Libres del Sur, de 2004, por exemplo, aparece unha figura de ficción, Carmen Brei Moure, filóloga ferrolá, que participa na biografía de Victoria Ocampo, escritora especialmente admirada pola nosa autora, a que dedicou varios estudos. O libro das Siniguais é do único Siniguai, do ano 2010, publicado inicialmente en lingua galega, en colaboración ca súa filla, a artista Leonor Beuter, que nos acompaña hoxe tamén aquí, recrea igualmente un mundo de fantásticas criaturas propias dun universo imaginado na infancia. A segunda liña de traballo que nos interesa é a investigación na historia, na literatura e nas ciencias sociais. No ano 2008 publicou un extenso traballo titulado Los gallegos en el imaginario argentino, literatura, sainete, prensa, estudo que ela dirixiu e no que colaboraron os investigadores Marina Guidotti de Sánchez e Rui Farías, e trátase dunha achega especialmente valiosa sobre a percepción que a sociedade argentina ten dos galegos inmigrantes no presente e ao longo da historia. En gran parte, esta investigación que editou a Fundación Barrié de la Maza e que financiou no seu día o Consello da Cultura Galega, fundamenta este discurso de ingreso como académica de honra, ao tempo que abre liñas de investigación para profundar nun capítulo relevante da nosa historia e mesmo na historia da República Argentina, retomando a afirmación de Pérez Prado, imposible entender argentino sen os galegos. O terceiro ámbito que nos interesa é a dimensión divulgadora e en gran medida activista a prol da cultura galega e a memoria de Galicia, actividade que se concreta na súa presenza en medios de comunicación e en traballos xornalísticos e de divulgación en medios argentinos e fora da Argentina, na participación en congresos internacionais, ensaios, libros colectivos, proxectos editoriais e educativos, representación en institucións académicas, etc., así como a súa disponibilidade permanente para colaborar en iniciativas das novas xeracións de fillos e netos de Galicia que manteñen viva a continuidade da nosa cultura e da nosa memoria. Con María Rosa Loso sempre podemos contar para dar opinión, para enriquecer o discurso, para traballar e, chegado o caso, mesmo para abrir portas. No ano 2014, Ramón Villares engadiu un capítulo efectivamente a súa historia de Galicia dedicado á Galicia porteña, á Galicia de Buenos Aires, a que durante moitos anos foi a nosa capital cultural e democrática, a cidade onde máis galegos e galegas aparecían censados de todas as cidades do mundo, incluídas as nosas. Por suposto, emigrantes dende as derradeiras décadas do século XIX, exiliados tamén, sobre todo despois da Guerra Civil e da derrota da Segunda República en 1939. A primeira vez que visitei eu Buenos Aires, a finais da década dos anos 80 do pasado século, impresionoume a presencia de Galicia non só nas sociedades galegas, que mantiñan parte da grandeza e do pulo doutros tempos, aínda que algo esmorecidas, mas na realidade do propio país, na memoria dos porteños, nas oficinas do Banco de Galicia coa Cruz de Santiago nas fachadas, nas dependencias de Editorial MC que conservaban os fondos, os irmáns Carril, eran daquelos propietarios, que conservaban os fondos e o plan editorial. Emilia Pardo Bazán, o primeiro plan editorial da súa estrea, Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal, Valle Inclán, o Padre Sarmiento, Eduardo Pondal, Rosalía de Castro, alí están nos anaqueis fundacionais da editorial. Impresionáronme as rúas da gran cidade moderna a que a principios do século XX arribaban os nosos avós. Citamos antes a Xoseneira Vilas, que publicou en Buenos Aires as Memorias dun neno labrego. Eduardo Blanco Amor escribiu unha das grandes novelas da nosa literatura contemporánea, A Esmorga, publicada por primeira vez na editorial Citania que dirixía Luis Xoane porque aquí non podía editarse. Un e outro, Neira Vilas, Eduardo Blanco Amor, dicían sempre que para a nosa xente que saía das aldeas en barcos dende a Coruña, Vigo ou Vilagarcía, Buenos Aires era a modernidade. O primeiro contacto que os nosos emigrantes tiñan realmente cunha cultura urbana.
Arredor do 55%, dos 2 millóns de españois que arribaron á Argentina dende a segunda metade do século XIX ata os anos 30 do século pasado, eran galegos. Impresiona, repito, o mural de Luis Xoane no Teatro San Martín, e impresionaba escoitar a Ernesto Sábato falar dos seus amigos galegos, Rafael Dieste, Arturo Cuadrado, Lorenzo Varela, o citado Xoane nos faladoiros do Café Tortoni, responsables de publicacións como El Correo Literario, citado aquí, onde se estrearon tantos intelectuais argentinos. Impresionaban as columnas de mármore da sala principal do Centro Galego, onde velaron o corpo de Castelao, e o Panteón do Chacarita, as case 100 microsociedades que daquela aínda estaban vivas, finais dos anos 80. A memoria da Federación da Rúa Chacabuco, o Centro Lalín, onde se reunía Raúl Alfonsín e os que traballaban contra a ditadura militar, os palcos do Teatro Colón reservados para os galegos ao Día de Galicia, as fundadoras das Nais da Praza de Maio, a bandeira do Terzo de Galegos en San Telmo, o enorme predio dos Olivos, o entusiasmo e a vitalidade do Instituto Santiago Apóstolo, os gromos, as ervas da prata, os terzos da fala, as lectoras e lectores galegos do Tortoni, as músicas dos Sete Netos e Xeito Novo, os centros de investigación, as cátedras universitarias onde hoxe, estou falando de hoxe, respira unha nova xeración de fillos e fillas, netos e netas daqueles que chegaron hai case 100 anos, mas tamén os centos de miles de referencias nos almacéns, nas panaderías, nas humildes casas de comidas, nos hotéis, nas confeterías, nos boliches e nas ochavas, onde a nosa xente empezou a vida para poder darlles un porvir mellor a eses seus fillos e fillas, os que non tiveron ocasión de regresar. Nós somos tamén un produto deles. Impresiona pensar, finalizo xa, nese camiño de ida e volta, ese río profundo do que fala María Rosa nos seus textos, cordón umbilical que nunca rompemos, que nos alimenta, porque forma parte de nós, da nosa memoria, e en parte tamén do noso presente. Pois, como decía ao principio do seu discurso a nosa autora, nada somos nin facemos únicamente pola nosa conta. A vida humana é unha cadea de necesarias débedas. Isto é o que hoxe recibimos e celebramos con admiración e agradecemento. Benvida a nova académica a esta súa casa. Benzóns. Proclamación como académica de honra da Real Academia Galega, dona María Rosa Loxo, e fagolle entrega do diploma e impóñolle a medalla que son os distintivos da corporación. Primeiro diploma, a que se ya peguen os compañeros da mesa, si non non tapar. Non tapo a nadie.
Chegados a este punto, o que nos interesa é dar os agradecementos que son de xustiza. En primeiro lugar, as amizades e familia da xente querida de Boiro, que se trasladaron aquí nun acto de irmandade, de cariño, de memoria, de saudade, para recibir a súa veciña, inda que este un pouco distante físicamente, pero non emocionalmente, a súa veciña das terras de Boiro. Moitas grazas pola presenza, porque é un cariño grande que facedes a nova académica e que nos facedes a nós, unha honra que nos facedes a nós os académicos. Especialmente tamén ao Instituto A Espiñeira de Boiro, o seu profesorado e o seu alumnado, que coido que está por aquí. Bueno, non sei se se escoita ben al lado de... Sí? Bueno, dime... É a ventaxa de ter voz de barítono. Teño que darlle tamén o agradecemento e o cariño aos nosos amigos Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, que nos acompaña, e Anxo Lorenzo Vázquez, secretario xeral de Cultura, que eu sei que hoxe tiñan unha xornada bastante ocupada, pero que fixeron o esforzo e o cariño para estar connosco na recepción da Academia. A Salvador Naya Fernández, vicerreitor de Política Científica, Investigación e Transferencia da Universidade da Coruña, a Soledad Penalta Lorenzo, conservadora e académica da Real Academia Galega de Belas Artes, a María Dolores Cabrera, en representación da Fundación Penzol, que nos acompaña tamén, a Mercedes Leobalde, vicepresidenta da Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo, a Diego Rodríguez González, que representa a Fundación Barrié, bueno, non fago outras referencias, como a diputada Mercedes Queixas e tal, porque a diputada Mercedes Queixas é académica correspondente. Entón, entendemos que está aquí como académica correspondente, pero agradecemos yo tamén de todo corazón. E eu teño que facer unha referencia especial a nosa embaixadora no Brasil, a Nélida Piñón. Porque Nélida Piñón hoxe tamén tivo o cariño de vir. E igual que María Rosa Loxo falaba do bosque patrimonial, ela tamén é filla dun bosque patrimonial. Nélida, ademais, é filla dun bosque das terras de Cotobade, en Borela, a aldea de Borela, moi querida para moitos de nós. Polo menos aquí hai 3 persoas que case nos criamos ali, sobre todo un deles que está detrás de Nélida Piñón, que naceu ali, que é o Mariano, que é o esposo de Fina Casal de Rei. E eu, da man de Mariano e da miña nai, e do avó Mariano, pois ali pasei algún tempo e moitas das cousas que sei tamén as deprendín ali. A miña nai recorda ademais a Nélida, porque xogaban xuntas e por tanto, o feito de que hoxe Nélida nos acompañe é unha dobre honra no territorio dos afectos, pero tamén no territorio desa Galicia que está alén do noso territorio físico, alén da Galicia administrativa, que nos levades a nos no corazón e vos nunca vos esquecemos. Sempre digo e repito que a República dos Soños é a gran novela da épica dos galegos naquelas terras, igual que a obra de María Rosa Loxo, pois é a raíz dese castiñeiro que o seu pai plantou ali, que secou, o seu pai non puido volver, pero volveu ela. Polo tanto, a vida continúa e, ademais, isto é unha lección importante que ten que ver cas representantes, neste caso, eu sei que teñen esa sensibilidade, por iso vou dicir tamén da nosa política. A Galicia non é só as 4 provincias nosas. Galicia está onde están os galegos e as galegas conscientes do seu. E Galicia está moi viva nesa rede, nesa xigantesca rede de galegos no mundo. Eu, cando fixen un traballo de Galicia, un alumno atlántico, contactamos con 220 sociedades galegas activas, non estou falando da memoria histórica, activas cos seus
cos seus programas, coas súas publicacións, coas súas páxinas web, coas súas instalacións recreativas ou asistenciais. Evidentemente, bueno, os tempos son distintos, as necesidades son distintas, os desafíos son distintos, pero eu creo que ese é un patrimonio do que temos que ser conscientes. Hai poucos días que nos visitaba aquí nesta casa os alumnos e alumnas do Colexio Apóstolo Santiago, que cada ano veñen durante 14 anos, levan 14 anos vindo todos os anos aquí cando rematan os seus estudos antes de ingresar na universidade e veñen moitos deles a coñecer por primeira vez a terra dos seus avós e dos seus predecesores. E é emocionante, sobre todo, ver o que hai aquí. Eu preguntábamos este ano, cal é o que máis vos gustou? E decían, topamos unha Galicia, unhas cidades limpas, unhas cidades ordenadas. A xente ten moitísima educación porque respeta aos que pasan polos pasos de cebra. E non, a veces, Lola e Maiseu que está ali, dicíamos se estábamos noutro país. Pero, sobre todo, dixeron unha cousa, a xente emocionase moito cando nos escoitan falar galego. Ese galego porteño, onde din Muralla de Lugo, e que eu sempre lle digo ao noso especialista Francisco Fernández Rey, que é o home da dialectoloxía galega, que hai que abrir un capítulo dedicado á dialectoloxía daqueles rapaciños e rapaciñas de Buenos Aires. Eu quedei sempre moi impresionado, por iso hoxe para min a visita xa persoal a incorporación de María Rosa Alonso a esta casa como embaixadora nosa, igual que Zubillaga, igual que Nérida, polo mundo da Galicia en América, é un feito que todos os académicos e académicas aquí presentes agradecemos, aplaudimos e celebramos. Moitas gracias, Nélida, moitas gracias, María Rosa, e gracias a todos vostedes pola presencia e pola asistencia. Se non hai máis que decir, que creo que non. Exacto. Agora, ao sair, van ter todos vostedes a oportunidade de recibir o agasallo desta casa, o discurso impreso tanto de María Rosa como do que contestou a María Rosa o aquí presente. Moitas grazas e ata a próxima convocatoria.